Damos a benvida a Gonzalo Meijide, que é arqueólogo territorial de Lugo de 1990, é membro da Comisión Territorial do Patrimonio Histórico de Lugo, ten realizado estudos e publicacións sobre a Idade do Bronce, sobre o mundo castrexo e o mundo romano, e foi o director de 4 campañas no castro de Formigueiros, Samos, Lugo. E o título da súa ponencia tenderá aí o castro de Formigueiros, unha imaxe diferente da arte e arquitectura castrexa. Damosche de novo a benvida e gracias por acudir a estes encontros arqueolóxicos. Cando queiras. Ben, antes que nada, agradecer á organización que me invitaran a presentar de forma moi xenérica os resultados das excavacións no castro de Formigueiros e as novedades máis importantes. Que atopamos cousas que realmente non entraban, digamos, dentro dos esquemas tradicionais. Ben, e vou intentar ser breve. Ben, o proxecto do castro de Formigueiros xurdiu nun momento concreto no que houve, digamos, colaboración. É dicir, é un proxecto modesto, é dicir, excavamos pouco, con pouco presuposto, pero nun momento focalizamos os intereses de outros sectores da administración. Así, por exemplo, a Consellería de Medio Rural foi a que se encargou da limpeza ves como estaba, digamos, o castro antes de empezar, da limpeza, arranxou os nosos accesos, crearon tamén unha ruta de senderismo pola zona, logo o Servicio de Xuventude organizou campos de traballo que se realizaron durante os 4 anos, no que participaban mozos de todo o mundo. Tamén colabora con nós a Escola Politécnica de Lugo, que é a que iniciamos unhas experiencias de fotogrametría con fotomodeler e que logo veredes os resultados, que son moi interesantes. Se podedes ver, digamos, que é algo que se fai con unha simple cámara fotográfica, en este caso con unha pértiga, non sempre necesario. E logo isto está, digamos, para el GPS. E tamén participa estudiando os materiais e análisis o grupo de estudo para a prehistoria recente do noroeste da Universidade de Santiago. E finalmente tamén colaborou a comunidade de Monte Veciñal, que digamos o castro está en un monte veciñal, colaboran de moitas maneiras, incluso todo o que foron os escombros xerados no castro utilizáronse para arranxar as pistas na parroquia. Tamén tivemos apoio do Concello de Samos e tamén do Mosteiro de Samos, onde está prevista a construción, a apertura dun novo museo, no cual terá o seu espazo o castro de Formigueiros. Ben, aquí tedes a localización, é dicir, o inicio das montañas. E aquí, digamos, ia o castro, que estaría, digamos, dentro dos Populi, en pleno zona dos Eurri, de onde ven o nome de Sarria, con os lemavos de baixo e aquí xa os cóporis. E aquí, o castro e todos os castros que hai ao redor. Estes puntos, hai, digamos, unha gran densidade de ocupación. Logo é importante, digamos, a localización na serra do Édramo do Castro. Aquí, digamos, aquí está o castro de Formigueiros, aquí está o castro de Margarita, xa outros castros nos vales. E o castro de Formigueiros, unha necrópolis, a necrópolis do Campo de Valentín, e no outro extremo da serra do Édramo, o castro de Margarita. E en plano, sabemos aquí o castro, a necrópolis megalítica de Santa Mariña, no monte de Santa Mariña, e continuando todo o que é a serra do Édramo. E logo, un detalle interesante, que tanto estes dos castros que, digamos, pechan o que é a serra, nos dous hai, a casi a mesma distancia, nas zonas máis baixas, dos topónimos, o Couso e o outro Couso. De forma que así a xente falan, para falar da serra, falan de couso a couso.
E sabedes que, bueno, que hai moitas teorías, digamos, sobre o que podían significar estes cosos en relación cos castros, cas divisiones de parroquias, pero, bueno, é un tema que deixaremos de momento. Ben, esta xa é unha imaxe aérea do castro. Podes ver, bueno, a desgracia de que teña torretas eléctricas, como pasa en gran parte dos castros, sobre todo os que están así en emplazamientos especiales. E o que destaca, pois, é pola complexidade de sus defensas. Todo o que estamos vendo por aquí son fosos, parapetos, e unha gran muralla central que forma a Acrópole. Aquí tedes outra visión, coa zona onde se iniciou a excavación. E este xa, digamos, é un modelo tridimensional, e podedes saber o que son as murallas, o antecastro, e toda esta serie de fosos e sistemas defensivos ao redor. Hai que ter en conta que o que é a croa é de uns 2000 metros, e o conxunto do poboado con todas as súas defensas son unhas 5 hectáreas, é dicir, que nos dá, digamos, unha idea da importancia que se dá aquí a defensa, que nos atopamos realmente ante unha verdadeira fortaleza. A muralla do castro. Aquí vedes, por exemplo, 4 líneas de fosos seguidos. Además, son fosos profundos, aunque estén máis colmatados polo paso do tempo. E aquí a muralla como estaba cando empezamos nos. É dicir, que xa a muralla, incluso en algunos puntos, se podía ver a pared, como, por exemplo, por aquí se vislumbraba, digamos, o que é a cara externa. E isto é, dentro do ámbito, é o que excavamos, é dicir, que solamente é unha pequena parte dentro da Acrópole, collendo un sector da muralla. E isto, digamos, é o resultado da experiencia que fixemos de fotogrametría, e podedes ver un pouco como é a muralla a súa cara exterior, as escaleiras. Bueno, xa está. Bueno, este é o mesmo modelo, pero xa con... A muralla realmente é bastante impresionante, non? O ancho, por exemplo, na zona que excavamos, onde están as escaleras, o ancho acada os 4,6 metros de altura, os 4,6 metros de anchura, e en algún tramo conserva hasta 3 metros de altura. Se contamos, digamos, cos derrumbes e demais, habría que pensar en origen, posiblemente, de unha muralla que cara adentro tería uns 6 metros de altura, e cara ao exterior, contando tamén co foso, posiblemente 12 ou 15 metros. É dicir, que estaríamos ante algo similar a que son as murallas de Lugo, pero con menos, evidentemente, con menos extensión. Separamento. Aquí foi onde empezamos a excavación e tuvimos a sorte de ir a encontrar as escaleiras, que solamente faltaban ya algunos dos tramos. E aquí vedes todo o que son os potentes derrubes xerados polo colapso da muralla. E esta é a escaleira despois da restauración. E un tramo do lienzo interno. E por afuera, que fixemos unha pequena excavación para comprobar, digamos, como estaba a cara externa da muralla. Esta é outra fotogrametría dese tramo. Como podedes ver, digamos, as irregularidades e incluso o peligro que pode haber, digamos, de un futuro colapso.
Ben, esta, digamos, é a zona excavada. No poboado temos, así, dunha forma moi sintética, 3 grandes fases. Sabemos bastante da fase intermedia, que é de onde temos casi toda a información, e moi pouco da primeira e da última. Da primeira fase só excavamos isto, é dicir, que é moi pouco, non? Pero si vedes que é unha estrutura destas de tipo fondo de cabaña, con sus postes e estas alineacións de pedras fincadas. Aquí, donde creo que en concreto deste poste, temos dataciones de carbono 14 que situarían este nivel entre 590 e o 400. É dicir, que teríamos unha ocupación moi antiga, inda que nos vayamos para antes de Cristo. O que sí é que prácticamente temos poucos materiales, pouca cerámica, e non atopamos nada significativo. Nesta diapositiva podedes ver un pouco o que é a historia destas 3 fases do poboado. Temos o fondo de cabana, que se introduce baixo este muro que é das construccións da fase intermedia, e logo xa o que é a última fase, que é este muro que xa se construye sobre os derrubes da muralla e sobre as 2 construccións. Ben, xa no interior do poboado, a excavación foi, digamos, relativamente sencilla, dura, porque todo estaba cheo, digamos, de derrubes como esta, do colapso dos muros, e logo xa, da excavación foi deixándonos cousas interesantes, como esta pequena corrupia ou calella entre as 2 casas, con as escaleiras para acceso ao fallao dunha construcción que este detrás. Esta casa foi excavado a mediados do século pasado por excavadores aficionados e estuvo máis ou menos á vista todos estes anos. Nos continuamos a partir de aquí foi onde iniciamos a excavación dentro do que é o interior do poboado, continuando con esta outra estancia. Unha das pautas destas construcciones desta fase é que en casi todas vemos continuamente remodelacións, ampliacións, se van engadindo novas habitacións. Esta outra, vedes como é o estado con todos os derrumbes. E logo xa da excavación, que é unha planta casi circular, co seu fogar. Por exemplo, esta construcción que é interesante para ver todo este proceso de añadidos e modificacións. A primeira casa sería esta. Logo se hace este añadido, se anula este muro de aquí, se le hace este añadido e tamén se le añade esta construcción, que es la que tiene el acceso al fallao, por decirlo así, por las escaleras. Bien, esta outra das casas podedes ver aquí como casi os derrubes dos muros están perfectos, e unha vez excavado volvemos a ter o mesmo, unha primeira casa, ademais en este caso con unha arxila amarela nas paredes, e logo o añadido de peor calidad e xa con arxila vermella. E esta é todas as construccións sobre a cual volveremos, que forma esta prazuela, que é onde apareceron os gravados tanto nas lousas como neste banco corrido. Para esta fase temos 2 datacións de carbono 14 que se sitúan todos entre mediados e finais do século I despois de Cristo, que sería onde se produciría posiblemente o abandono. Outro aspecto interesante que destacamos na excavación foi o achado de todas estas grandes lousas dentro dos derrubes que non
non procedían dos muros, senón do tellado. Co cual teríamos prácticamente, creo que todas, unha das casas non o teño moi claro, pero casi todas terían coberta de lousa. Ao igual que son as construccións tradicionais nesta zona, tellado deste tipo sería certo. Digamos, entre as casas de Formigueiros e esta que está a 2 ou 3 kilómetros, pouca diferencia habería. Isto xa sería unha recreación da zona onde está da plazuela, con os seus dibuxos, o banco e as cubertas de lousa. Ben, logo xa a última fase, en a última fase nos aparecen este tipo de construcciones de moi mala calidad que se construyen ya sobre o derrube da muralla, que é este de aquí abaixo, e incluso que os muros penetran dentro do lienzo. E que sería igual que esta, unha gran construcción, esta, digamos que se superpone sobre a casa la circular. Desta fase non temos nada, é dicir, non encontramos ningún material asociado. Temos alguna referencia temos unha referencia do achado nun traballo que fixera a Universidade de Santiago, do achado de cerámica, dun fragmento de cerámica paleocristiá, posiblemente. E entón, teríamos que poñernos, quizás nesa época, o que é evidente é que cando isto se reocupa, a muralla xa entrara en proceso de colapso, se desmontan algunhas construccións e posiblemente fose unha ocupación non moi longa, porque senón eu penso que teria que deixar outro tipo de improntas. Ben, agora un pouco unha selección de materiais de cerámica desa fase intermedia, da principal, por decirlo así, do castro. Estas cerámicas de orella. Hai relativamente, non sei, a mellor un 10 ou un 15% de cerámica decorada, é dicir, que rompe un pouco esa imaxe que hai do interior de cerámicas moi pouco decoradas frente a un certo barroquismo na costa. E, bueno, estas fíbulas, unha de longo travesaño, e logo as fíbulas anulares, tamén desta época. E esta peza moi interesante, que é, digamos, dunha romana, e logo unha peza quizás máis espectacular, esta pequena peineta, que plantea moitos problemas de interpretación, podíamos falar moito, non? Pero o que si é certo é que destas pezas no contexto europeo hai poucas, pero cada unha é, digamos, a súa maneira, é dicir, non existe, creo que non existe, a non ser quizás na parte do Báltico e por aí, unha produción estandarizada, non? Entón temos algúns exemplos que si son de Inglaterra, que son mellor do século I, este tamén da Galia, tamén desde esta época, este de Castro Ventosa, que dá unha adaptación creo que no cuarto ou no quinto, pero temos outros tamén, por exemplo, no Castro de Asturias, que sí, que aparece un peine algo diferente, pero en niveis, creo que eran do século V antes de Cristo. E estos, por exemplo, aquí xa son da zona do Báltico e son do século II ou III despois, que isto é dicir que non se pode afinar demasiado na cronoloxía. E ademais apareceunos nun contexto ambiguo. Ben. Entón, agora vamos a ver unha forma rápida o que é a arte, os grabados, que é quizás a aportación máis un pouco novedosa da excavación. Cando xa estábamos acabando esta campaña e limpiouse todo isto de terra para as últimas fotos, foi cando se detectaron en estas lousas uns grabados. Os grabados
son moi difíciles de detectar. Na realidade estuvemos durante un mes ou medio mes andando por encima deles sin enterarnos de que existían. Esta é a distribución deles dentro das lousas. Estes son a lousa dos cabalos. Como podedes ver, digamos, teñen un diseño bastante, en parte bastante xeométrico, en triángulos para as caras, para as cabezas, curvas, triángulos para os cuartos traseiros, liñas paralelas, pero creo que vamos de un diseño froito dunha larga tradición dibuixando cabalos desa maneira. Como vedes, os grabados son moi finos, e isto que este, digamos, é o que se ve mellor, coas crines, as patas. E este outro cabalo xa un pouco máis desgastado, onde que os cuartos traseiros aprecianse moi ben, pero podemos hacer o mesmo, as crines, o corpo, cabeza. Cabalos dentro do mundo da, vamos, Castrexa, en xeral, da Idade do Ferro, pois hai bastantes exemplos, non? Este, por exemplo, que do Chao de San Martín, ve os cabalos afrontados, son, digamos, moito máis rústicos que os de Formigueiros, e creo que tamén teñen unha datación, non sei se era no cuarto ou quinto antes de Cristo. Logo, isto que son xa de Coa, de Valdecoa, pois... E este quizás é o máis parecido ao noso, que tamén é da mesma zona, pois coa súa cabeza triangular. E que eu penso que serían, digamos, estamos ante dibuixos dos típicos cabalos asturcones. O que si foi tamén sorprendente foi o achado de peixes, porque non é un motivo común, ni hai moi poucos exemplos na arte da Idade do Ferro. Este é un deles. Realmente este, digamos, é de unha gran calidad no trazado. Tenemos así, pues, casi circunferencias que se cruzan. E este outro tamén. A dos peixes, unha das cosas, digamos, sorprendentes, por unha parte vemos que é un diseño como moi fácil, non? Pero na realidade representa a anatomía dun peixe de unha forma moi intelixente con todos os seus elementos. É dicir, que a persona que está dibuixando estes peixes conoce realmente o que é, por exemplo, un salmón ou o que é unha troita, non? E digo que é interesante porque calquera de nós, se fose agora a dibuixar de memoria un peixe, non representaría todos, a non ser que sexa biólogo, non representaría todas as súas pautas, non? Entón, ves, pois, como ten as aletas, a dorsal, a adiposa, a ventral, a anal, a caudal, e demais. E logo detalles, como, por exemplo, as espinas da caudal, pois, de alguna maneira, se representan igual tamén no dibuixo, non? Igual que as de aquí. É dicir que... Pero, ainda máis, é dicir, casi todos, creo que todos, pero, bueno, teño un órgano que é a liña lateral, que é esta liña que vemos aquí, non? E que se utiliza como unha especie de radar para andar, polo agua, que se avisa un pouco das penas ou das rocas, non? E nos peixes, pois aquí volvemos a ter a liña lateral, e aquí con esta ruptura, digamos, desta retícula, tamén. Ademais, nos apareceu que é, digamos, significativo da importancia no mundo desta xente, pois, dos peixes, apareceu-nos outro
pero xa dentro dunha lousa que estaba reaproveitada nun muro. E ademais con esta inscripción que ten pinta de ser algún tipo de... Pero, bueno, non creo que sexa decorativo, non? Nos peixes, pensando, bueno, eu penso que probablemente se trataría de salmóns, ou salmónidos, ou de salmón ou de troita. Pero dá a impresión de que, non sei, como o salmón con as súas migracións e todo eso, quizás se tratase máis deso. Ten un mundo alrededor, unha mitoloxía máis importante que a da simple troita. Como decía Peixes, hai poucos dentro da arte do ferro, pero hai algunos casos, como na diadema de Moñes, que se aparecen, que tamén foron interpretados como salmones, e que temos tamén os cabalos, os cubos, e todo un complexo ritual. Nos aparte tamén encontramos outros exemplos de arte sobre lousa en moitas pedras. No caso temos aquí unos círculos e logo que podía ser un tableiro. En outro caso, por exemplo, en esta, ves aquí un serpentiforme. E aquí, espero que si apreciáis este reticulado, que posiblemente se trataría dun xogo. Nunha das casas encontramos, non sei agora, pero a mellor 40 ou 50 fichas, todas juntas no mesmo sitio, e na casa de lado se apareceron estos tableiros. Ben, volvendo outra vez á plaza e os diseños, nos queda por ver o que temos aquí polo medio, que son, aquí non está no dibuixo, pero veremos agora, que son formas parecidas ao tipo laberinto. Este é un deles. É difícil de interpretar porque a lousa está moi desgastada, pero, bueno, por unha serie de ir contando as vías, eu penso que se trata dun laberinto, ao igual que este que está sobre o banco. E logo temos noutra lousa, que seguramente non ves, pero que aquí está a orixe, digamos, do laberinto, que está moi desgastado, e aquí o temos. E isto, digamos, o que se pode ver na lousa. Non sei se realmente o dibuixo non foi completado nunca ou se se borrou. E entón, isto, digamos, o que sería la matriz para realizar un laberinto. E aquí a veces, este motivo lo ves aquí perfectamente. Entón, isto, digamos, é o sistema para facer un laberinto de 7 circuitos, que son prácticamente todos os que conocemos en Galicia. E esta é a forma como se fan. É dicir, que realmente estamos nos laberintos, gran parte dos que encontramos en todo o mundo europeo, os deste tipo fanse partindo desta matriz. E que ese sería o caso destos de Meis, xa no que é o arte rupestre. É importante fixarnos que aquí estamos falando dun ambiente que eu creo que, con razón, os estudiosos o sitúan na Idade do Bronce ou antes, despois, por lo menos, é o froito dunha longa cadea de investigación. Pero o que tamén é certo que o mesmo nos aparece no Castro de Formigueiros en ambientes datados no século I. Este do Mogor, que estaríamos no mesmo. Pero en Formigueiros a cosa se complica porque, ademais, apareceu este outro
laberinto, que se os outros son de 7 circuitos, que digamos que é o clásico, este é de 11. E entón, se volvéramos ao que é a matriz para o de 7, o de 11 pues, tenía que ter outro ángulo máis en cada lado e os puntos fora. Os laberintos de 11 circuitos, eu creo que para a prehistoria ou a idade do ferro non se conoce ningún. Creo que o de Formigueiros é o primeiro. Este tipo de laberinto o encontramos a partir, xa no mundo medieval, por exemplo, os que hai en Irlanda, que hai algún, pero no século XI ou así, non? E os encontramos tamén, por exemplo, no mundo nórdico, pero xa son unha cosa distinta, é dicir, o esquema, a matriz e a forma de facelos é a mesma. Pero xa nos encontramos con isto, non? É dicir, que en vez de ser sobre unha lousa, e un laberinto feito pues, con as súas rúas e demais, con pedras, sobre que hasta non hai moitos anos pues, se facían danzas, bailes e cousas, non? De tipo, pues, digamos, de tipo iniciático. Destos, dos nórdicos, o problema é que tampouco non teñen contexto arqueolóxico. E, bueno, algunos poden ser modernos, medievais, en algún caso sí aparecen asociados cerca de xacementos prehistóricos. E isto nos leva ao laberinto, aquí, neste Oinocoe de Taglatela, aparece o laberinto, isto creo que é do século VI, aparece o cabalo e outra serie de escenas, e no cual se pode interpretar el laberinto como a cidade de Troya, como as murallas. Isto nos levaría, cando pensamos en Formigueiros, isto xa é outro laberinto de Irlanda, en Hollywood, pero xa é, digamos, de época medieval, está vinculado a peregrinación a Glendalough. E logo está sería outro caso en Portugal, onde vemos asociaciones de motivos claramente prehistóricos con outros da Idade do Ferro, como estos. E isto, por exemplo, en Sarria, temos, estos están reaproveitados nas paredes dunha iglesia, pero temos os círculos concéntricos, os entrelazados típicos castresos, como isto de Formigueiros, digamos que temos elementos claros da plástica castresa asociados a motivos de moita máis antigüedade. Creo que aquí, eu non quero decir que o feito de que teñamos aquí laberintos nos levase a pensar que os laberintos de arte rupestre teñen que ser desta época e non da atribuída ata agora, non? Pero sí que creo que hai posiblemente unha forte perduración e moitos dos motivos que asociamos ao arte, digamos, dos petroglifos que se manteñen hasta a época dos castros, o cual non é de extrañar, sabemos que ás veces sí aparecen petroglifos dentro dos castros. E isto, claro, posiblemente no caso do laberinto, nos levaría a pensar un pouco que é aquí nestas terras onde se produce a creación deste motivo, porque no resto de casos europeos estes laberintos aparecen ou en contextos históricos ou no primeiro milenio, mentres que aquí en Galicia, que é onde hai máis tamén, por outra parte, tendríamos unha tradición posiblemente de milenios no que se repite este motivo que ten esa matriz, é dicir, hai unha fórmula para facelo, e posiblemente, non sei se de aquí se exportaría, por decirlo así, a outras zonas. O que se representa nesta prazuela, a verdade, eu non creo que sexa, digamos, dibuxos ao azar, non? A quen poden pensar que
que é o que sempre di todo o mundo, pois alguén serían os nenos dibuixando nas lousas da praza, non? O cual sería, pois, importante, porque nos daría que un poboado desta época os nenos sabían dibuixar tamén, non? Pero eu creo que non, que responden, digamos, a unha tradición, entrar, digamos, dentro da visión do mundo desta xente, e vemos como, por exemplo, os peixes que están ao norte, pois, de alguna maneira fan case como un meandro, non? Como fai por fora, pois, o río Sarria. Os laberintos van así polo medio, representan a mellor os poboados da serra, os castros da Serra do Édrago. E logo os cabalos, pois, pero dá a impresión, digamos, de que é unha imaxe ou unha visión do entorno. Bueno, xa está. Gracias. Continúa.